os camiños milenarios. O noso punto de partida é o Pazo Libunca. O seu nome provén dun antigo asentamento mítico chamado Libunca, que algúns autores sitúan nunha zona entre a desembocadura do río Velelle e o río Xubia. Está situado no lugar da Venta, parroquia de San Xiao no concello de Narón. Foi construído arredor do ano 1922 como residencia da familia Montenegro, erixíndose como unha das máis importantes construcións de estilo modernista regionalista do seu tempo. O autor do proxecto foi don Juan Roch, un importante arquitecto catalán. O prestixioso ceramista talaverán Juan Ruiz de Luna foi o encargado do deseño dos azulexos que decoran gran parte da superficie interior e exterior do edificio e dos seus xardíns. Esta superficie de aproximadamente 10.000 metros cadrados atópase perfectamente delimitada por un cerrado realizado mediante pilastras rematadas a dúas augas con tellas de talavera das mesmas cores que as que se empregaron pro tellado de edificación principal e a adega do xardín. O xardín posúe unha gran cantidade de especies de árbores tanto froiteiras como ornamentais e palmeiras que adornaron e seguen a adornar esta superficie enorme. Continuamos o noso camiño e chegamos á Mámoa de Santa Margarida. Lévanos a carón dunha das casas medievais que se atopan no noso concello. As villais medievais eran pequenos núcleos rurais dependentes dun señor. Comprendían un territorio do que se abastecían e que era traballado por campesiños que debían entregar parte da súa produción ao dono da villae en concepto da renda. Normalmente os señores vivían nas cidades onde tiñan os seus negocios, dende ali manexaban o comercio, que era a súa actividade principal, deixando para as villais as tarefas de abastecemento de produtos de primeira necesidade. A nosa seguinte parada é o Castro de Quintal. Na actualidade, o recinto preséntase bastante alterado. Lévanos a unha nova casa medieval de planta rectangular na que se adiviña a existencia dun forno interior. Destaca a súa porta de entrada cun lintel decorado cunha estrela de David. Continuamos cara a Pena de Embade. Dice que antigamente había ali unha pedra de avalar utilizada no pasado con fins divinatorios ou curativos. A día de hoxe, neste lugar atópase un cruceiro.
Silence disappears within the night. Far away, I feel your touch is a fantasy. I dream of you. Everywhere I look, I see your face. But you're not here anymore. Don't listen, don't need to say, 'cause I need to say, I need your arms to